Aqueles que se achegaron esta mañá polo Hospital do Barbanza puideron coñecer un pouco máis de preto en que consiste o dano cerebral adquirido, unha doenza que afecta a máis de 400.000 persoas en España e que pode producirse por múltiples causas. O dano cerebral é algo que lle pode pasar a calquer persoa en calquer idade e entón, polo tanto, recibir a información sempre a reciben ben. O dano cerebral adquirido non ten ata agora unha categoría diagnóstica, que é algo que sí que se reivindica no manifesto tamén, e entón, hai xente que igual non identifica a palabra dano cerebral co que é, non? E cando lles explicas as causas que poden producir un dano cerebral, que é pois un ictus, un traumatismo craneoencefálico, por un accidente de tráfico, por unha caída, un tumor cerebral ou falta de oxígeno no cerebro, non é algo que nos pode pasar a calquera de nós en calquer momento e entón, evidentemente, as persoas sí que reciben ben a información, non? A Asociación Sarela pretende, a través desta campaña de sensibilización, dar visibilidade ás consecuencias deste trastorno. Coa súa actividade diaria promoven a inclusión social dos pacientes, garantindo a súa calidade de vida, así como o necesario apoio ás familias. A atención que se lle dá ás persoas socias é ou ben se necesitan, se están nun momento de persoas con dano cerebral, pois poder recibir a atención ali, os tratamentos de rehabilitación, ou tamén temos un servicio de atención diurna ocupacional que é para traballar desde outubro de 2016 está posto en marcha para traballar o tema de inserción laboral coas persoas con dano cerebral e tamén hai un servicio de atención diurna terapéutica que sería o centro de día. Entre os principais obxectivos da asociación destaca, ademais, a creación da categoría diagnóstica de dano cerebral adquirido, co fin de fixar os criterios de atención e rehabilitación unha vez que os pacientes son dados de alta.